Bos días a todos. Dende o Partido Popular de Carballiño queríamos facer unha valoración deste pleno extraordinario que tivemos hoxe sobre a subida da taxa da auga. E a verdad para nós, desde o primeiro momento, foi unha preocupación esta subida. O único partido que houve en Carballiño que se preocupou desta subida foi o Partido Popular. No pleno, cando levaron os plegos de prescripcións técnicas, o único partido que conseguiu baixar as dúas taxas de abastecemento nos dous primeiros bloques fomos nós, porque en todo momento tíamos claro que a subida iba a ser importante. E o que queríamos que repercutira da forma menor sobre a inmensa maioría da población, que son os que teñen os primeiros grupos, os primeiros bloques de abastecemento de agua. E por eso conseguimos baixar a taxa de abastecemento. Dende outros partidos votaron a favor destes precios cando foi o pliego de prescripcións. Pensamos que é un bo contrato. Pensamos que a subida da auga é obligatoria porque nos marca a Unión Europea. Se facemos de acordo co artículo 111 do texto refundido da Lei de Augas e as directrices da Directiva Marco da Auga, as tarifas dos servicios de abastecemento e saneamento deben garantizar o principio de recuperación de costes. O contrato da auga foi un contrato que se fixo desde o primeiro momento, non é dicir fixose un contrato a dedo, non. Fixose un estudio de costes, fixeron os pliegos, levouse todo ao pleno do Concello e desde ali aprobouse. Nós, cando chegamos, xa estaba en tramitación o que era o pliego, o sea, o contrato da auga. Podía ser millor? Pois non o sei, a verdad que podía ser mirar alguna cousa, pero ningún grupo dixo nada, menos nós, desa variación de costes. Ora é moi bonito decir que votaron cando se aprobaron as tasas, pero anteriormente esas tasas xa viñan reflejadas no contrato. O contrato xa tiña cando firmamos un contrato, a empresa tiña que facer unha serie de obras e tiña que facer unha serie de servicios, pero tamén lle garantizamos unha serie de tasas que iban dentro dese contrato. Por eso que vemos que é unha utilización partidista de un coste que lle vai supoñer a cidadanía o coste da auga, pero contamos con unha serie de melloras que Carballiño necesita, porque temos unha cantidad grandísima de fugas, fibrocemento e problemas estruturais na auga. Dentro do Concello e dentro do Partido Popular solicitáronse subvencións e se van seguir solicitando, porque dicen que non solicitamos, é todo o contrario. A auga de Galicia. O ano pasado tuvemos dúas, unha de abastecemento e outra de saneamento. E o anterior outras dúas. É moi bonito dicir que non nos movemos, que non facemos nada. Pois non, temos o respaldo de Augas de Galicia. Tuvemos unha reunión coa Consellería e co gerente de Augas de Galicia solicitando axudas para facer todas as inversións que queremos facer. Esas axudas que nos van dar revirten en, sobre todo, cambiar o fibrocemento, que máis nos interesa. Queremos que Carballiño teña un saneamento e unha depuración dunha forma da mellor que se poda ter. E que non haya, ainda onte tuvemos na Avenida Balneario outra xente que quedou sin auga, porque é así, está moi mal. É un saneamento e unha depuración que fai moitos anos que non se traballa nel, que non ten solo cando rompe vamos. Pois non, temos que avanzar. Se queremos ser un pobo grande como Carballiño debe ser, debemos ter unha mellora moi importante dentro destes ámbitos. A valoración das inversións obligatorias, vía tarifa, que é o que estamos falando, ten un paquete de inversións moi importantes. Un anteproxecto por importe superior aos 7,5 millóns de euros, dos cales, dentro do PERTE, que o PERTE é un plan estratégico para a mellora da auga, que se gastou 1,5 millón de euros, acabouse a semana pasada, este 1,5 millón de euros vai revertir en melloras que, sobre todo, queremos as redes de abastecemento melloradas, porque é onde temos máis problemas. Renovación de puntos críticos,
digitalización e eficiencia, que xa se fixo moita digitalización dentro do PERTE e hai que conseguir que todo o Carballiño este digitalizado e teña os contadores novos, e melloras na etapa e no abastecimento do depósito. Temos unhas necesidades de inversión estruturales e de apoio supramunicipal, que é o que decimos, tanto en axudas que podemos conseguir da Diputación, do Estado e da Xunta. Esas axudas teñen que mellorar ainda máis do que ven no pliego de prescripcións. Erradicación total do fibrocemento, que é unha cousa que temos que quitar, non debía existir agora mesmo no Carballiño. Desdoblamento das redes separativas, separando fecales e pluviais, que así temos moitos problemas que pasan, é verdad, pero pasan e seguirán pasando porque o Concello de Carballiño non ten forma, ahora mesmo, de, cos seus orzamentos, pois de chegar a todo, e temos que facelo vía tarifa. E integración no medio rural. O medio rural, moitos, ainda hoxe estuve cos de Madernás, e nos decían que teñen problemas de auga no verán. En Polpas igual. Pois todos eses sitios teñen que ter auga, porque a auga é obligatoria que todas as persoas teñen un servicio digno. Pois para ter un servicio digno, por desgracia, teñen que subir as tasas. É o que defendemos desde o Partido Popular, que seguimos pensando que as melloras son moi importantes. A parte, vai haber un fondo social que son 13.000 euros ao ano, que estamos estudiando dentro do Concello, dentro do Partido Popular, como pode beneficiar a familias que teñen poucos ingresos, familias numerosas, diferentes grupos que teñen problemas, pois aí podemos axudalos. O que non podemos é dar auga gratis, nin o que dicen outros partidos de quitar todo e empezar de novo. Somos un Concello e un partido serio. Firmamos un contrato, temos que cumplilo. A nosa palabra vale para algo, que non pode ser que o Concello este 2 anos tramitando un contrato e chegue e digan así a baixe boa. Devolvemos os cartos e cambiamos o contrato, cambiamos a regla do xogo. Non pode ser. Temos que ser un Concello e un partido que defenda a legalidade. Para eso estamos aquí e non podemos loitar contra eso. Porque facer cousas ilegales podíanse facer noutro tempo, pero ahora mesmo non ten ningún sentido. E con isto nada máis. Decir que o Partido Popular está a fronte das melloras e avanzar para Carballiño, que vemos moi importante. Vemos na plaza, vamos ter moitos problemas, porque se non nos metemos a facer cousas, non vamos ter problemas. No polígono industrial, que xa nos dicen a falta de auga, hai que mellorar a potabilización do Venere, da presa do Venere, hai que traballar, é o que estamos facendo, tanto do partido como desde o Concello. E o que queremos é que nos axuden, pedimos a todos os partidos políticos que axuden, non que estemos en eleccións continuas e o único que fagan é poñer pedras para que non funcione a roda de Carballiño. E nada máis, se tedes algunha pregunta, algunha cousa.